efectivamente, iniciamos o tempo de actualidade local en Santiago de Compostela. Acabamos de facer o repaso ás noticias que debes coñecer para estar ao tanto do que ocurre preto de ti, Santiago de Compostela e toda a nosa ampla contorna. Imos a falar de... Bueno, hoxe temos unha mañá moi interesante. Falaremos de música, falaremos de tendencias. Teremos a responsable de Turismo e Comercio do Concello de Arzúa, Begoña Balado. En fin, un montón de contidos nestas 3 horas. A veces quedan escasas. A radio con maior programación local de Santiago de Compostela. Nos últimos días, semanas, saben que son un recén chegado a Santiago de Compostela despois dun lapsus, e cando chega, pois atopa pois coa circunstancia actual. E vivín prácticamente, pois, como o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista vivía, pois, unha implosión, direi así. Bueno, pois agora parece ser que xa con resolucións xudiciais por un lado, con movementos e plenos extraordinarios por outro, parece que as augas vanse calmando un pouco, parece. Sindo Guinarte, portavoz do Grupo Municipal Socialista en Raxoi, benvido, bos días. Bos días, moitas grazas, un placer estar aquí contigo e con todos os ointes de Radio Líder Santiago. Vaise calmando todo? Confío en que isto supoña unha volta á normalidade, simplemente eso, unha volta á normalidade, que é o que parece lóxico e razonable. Nos vimos agardando dende fai bastantes meses. Foi un proceso que seguramente a moitos nos pode parecer excesivamente longo. É certo que eu entendo, como xurista que son, ademais, que hai que respectar todas as garantías. Por fin, pois temos xa incluso unha resolución xudicial. É verdade que é recurrible, pero eu confío en que se manteña nos términos actuais e que poña fin a esta situación de falta de normalidade. Como se chega ao que vivimos? En que momento o Grupo Municipal Socialista de Santiago ten esas divisións internas que se materializaron con 4 edís no grupo de non adscritos e o Grupo Municipal Socialista con apenas 2 edís? Isto non se produce de un día para outro, é un proceso, evidentemente, non? É verdade que no inicio do mandato, pese a que dentro do Grupo Municipal Socialista había 2 posicións estratégicas moi claramente definidas ao inicio do mandato, un grupo de concelleiros que éramos partidarios de entrar no goberno e, por tanto, participar na tarefa de goberno e non a deixar exclusivamente en mans do BNG e de Compostela Aberta, e outro grupo que era partidario de non facelo, de manterse xa dende o inicio na oposición. O partido, a través dos órganos correspondentes, decidiu que estratégicamente non se debía entrar no goberno, igual que non se entrou en Pontevedra, en outras cidades. Aceptamos esa posición, quenes estábamos na idea contraria, aceptamos esta posición porque foi a opción decidida polo partido. En ese primeiro momento nos pareceu moi importante manter a unidade do grupo, precisamente para dar unha imaxe de que éramos un grupo municipal unido en torno ao partido. Eliximos voceiro a unha persoa que estaba máis aliñada nesa posición inicialmente de non entrar no goberno, pero pasou que despois de algunhas cuestións nas que quero dicilo claramente, eu creo que houbo erros polas dúas partes, quero dicir, houbo erros por parte da dirección orgánica do partido, erros por parte do grupo municipal, erros de forma e de falta de comunicación. Pois houve un momento en que unha parte do grupo pois parece que pretendeu rachar calquer contacto co partido entender que o Grupo Municipal Socialista podía camiñar solo hasta as vindeiras eleccións sen esa relación
co Partido Socialista. Bueno, Partido Socialista, agrupación local, con agrupación local, evidentemente, agrupación local, que é a representación do partido en Santiago, non? Bueno, a outros concelleiros, a Marta Val e a min, nos parecía que non tiña sentido chegar ás vindeiras eleccións cun grupo municipal que non responde á estrategia do Partido Socialista que se vai presentar ás eleccións dentro de 2 anos, e que, por tanto, eso non era admisible, e que, en todo caso, tiñamos que manter unha relación co partido, e, por tanto, tiñamos que consensuar co partido determinadas cuestións que cando a dirección do partido coincide coa dirección do grupo, pois non se plantexan, pero cando a dirección do partido non coincide coa dirección do grupo, pois hai que consensuar. Bueno, eso foi pois o motivo de ir, en fin, suscitándose esa brecha que nos levou a esta situación. Nos entendemos, Marta e máis eu, entendemos que non ten sentido para nós, non ten sentido continuar no grupo municipal hasta o ano 27 sen un proxecto que sexa continuación do traballo que agora estamos facendo, ou do traballo que imos facer ao longo destes 2 anos que quedan. Pero, señor Guinarte, por que chega ese despegamento? Por que o Grupo Municipal Socialista quería viaxar só sen as indicacións do Grupo Municipal? Que ten Aitor Bouza como para que o arreden así, ou o tentasen arredar así e quixeran voar sós? É unha boa pregunta, porque eu creo que ademais focaliza o tema en cuestións persoais. Eu creo que esa é a cuestión. É dicir, aquí non hai unha discrepancia estratégica, ideolóxica, que xustifique esta posición. Fálase do tema da votación das BUTs. Eu votei tamén o mesmo que votou todo o grupo municipal respecto ás BUTs. E non me arrepinto desa votación. E defendín esa votación diante dos órganos do partido. E dixen os órganos do partido que se equivocaran cando propoñían unha votación distinta, que por outra parte non era trascendente porque non afectaba o fondo do asunto, pero sí afectaba a como se iba a ler a posición do grupo municipal socialista respecto das BUTs. Pero eso pasou. E a partir de aí foi cando se plantexou esa cuestión que, para decirlo claramente, non quero entrar máis alá nesa cuestión porque en certo modo pois casi me dá, en fin, vergoña poñer en riba da mesa esas cousas. Aquí hai unha pelexa interna dentro de sectores do partido máis por cuestións persoais que por cuestións ideolóxicas, estratégicas, e iso é algo que non pode afectar, que non debe afectar a representación institucional do partido. Os 4 edís do grupo de non adscritos repetiron ata a saciedade que os votaban para poñer a outros. O sea, que quítate ti para poñerme eu. Hai algo de verdade nesa afirmación que repetiron ata o último pleno? Mira, levamos case 2 anos de mandato. Que eu saiba, non se marchou ninguén do grupo municipal. Eu creo que o que máis cerca estivo de marcharse fun eu, pero non porque me presionasen para marchar, senón porque eu dixen que eu barallaba 2 opcións, ou quedar no grupo municipal socialista ou irme para casa. Estivo a piques de deixala acta? Bueno, eu dixen eso repetidamente nas reunións do grupo, porque eu non baraxaba a opción de irme ao grupo de concelleiros non adscritos. Por qué? Porque eu fun elixido nunha lista que a xente votou, unha lista cerrada e bloqueada, unha lista na que a xente non pudo escoller votar a este e votar a outro concelleiro, senón que votou os concelleiros que o PSOE lle propuxo. E, por tanto, se eu non estou de acordo coa estrategia que o Partido Socialista plantexa, para min, o razoable é marcharme para casa ou quedarme no Partido Socialista. Ao final, nesta situación tan difícil, se me pideu que me quedase e que asumise a portavocía, alo menos durante un tempo, e aceptei esa proposta. Pero a outra alternativa era que eu me fose para casa. A min non me
a mí non me poden presionar para que me vaya. Eu teño a miña actividade profesional da que estou moi satisfeito e na que me sinto moi realizado, con que se me pode presionar a min para que me vaya? Hai 4 edís no grupo de non adscritos con un sentimento socialista. O Partido Socialista non sabemos que Partido Socialista, entendo que o grupo municipal, Aitor Bouza, vostede máis Marta, anunciaba a rotura de relacións co BNG. Vai haber relacións co BNG con Compostela Aberta? Van torpedear o voto do grupo de non adscritos? Isto é política. Aunque debería mimarse e tratarse do beneficio dos cidadáns, que entendo que así o fará Sindo Guinarte e Marta, pero que vai ocurrir agora? En que situación queda o Concello? Pode mudar algunha outra maioría dentro do Concello de Santiago de Compostela? Porque as matemáticas son así, pero as ideoloxías a veces son máis fortes que as matemáticas. Bueno, as matemáticas son as matemáticas e as ideoloxías pois tamén son máis fortes a veces, no caso da política. Ten o seu peso, naturalmente. Primeiro, eu quero decir que obviamente eu non lle podo privar a ninguén da ideoloxía socialista e de sentirse socialista. Eu estou convencido de que hai moitas persoas que se sinten socialistas ou socialdemócratas máis alá dos 6 concelleiros que inicialmente fomos elixidos na lista do Partido Socialista. Máis alá deso, efectivamente, nos, a vista de que esta situación se prolongaba dun xeito excesivo, vamos a decirlo así, bueno, pois requerimos de alguna maneira que se resolvese nun tempo o máis rápido posible, que se normalizase a situación, non? A partir de aí, obviamente, o Partido Socialista manterá as mellores relacións institucionais posibles co goberno municipal. Eso que quere decir? Eso quere decir que nós estamos na oposición porque nos démoslle os votos a Goretti San Martín para que fose alcaldesa, pero non asinamos un acordo de goberno con ela, non fixemos un acordo programático, e a partir de elixir a alcaldesa, para que non gobernase a dereita, nos pasamos á oposición. A que oposición? Unha oposición constructiva, unha oposición na que nós queremos contribuir na medida do posible a mellor gobernanza da cidade. Eso quere decir que cando o goberno municipal queira os nosos votos para aprobar cuestións no pleno municipal, terá que facer unha proposta, terá que negociala con nós, terá que atender ás nosas demandas e ás nosas propostas, e se chegamos a un acordo, pois nós aportaremos os nosos votos para o goberno, e se non, pois estaremos na oposición, votando en contra ou absténdonos. Sempre na oposición, non, Sindo Guinarte? Non hai ningún outro movimento estratégico de poder configurar, entrar? Non, sempre na oposición. Sempre na oposición, pero insisto, nunha oposición constructiva, unha oposición útil, non unha oposición por opoñerse, sino unha oposición que parte de que nós defendemos un programa de goberno distinto ao que ten o goberno municipal e, por tanto, o noso deber e a nosa tarefa é que os elementos dese programa de goberno se incorporen ás accións de goberno na maior medida posible. Que o que máis para avanzar e para falar de que vai suceder a partir de agora e cal vai ser a política, se que defende e como valora o grupo de goberno e demais, que o que máis lle doeu de todo este tempo, porque foi longo, Xosé Sánchez Bugallo, Blas García, moitos referentes do socialismo apoiando os 4 edís, díscolos que se lle chamaron, e que pasaron moitas cousas, houve moitas declaracións, houve 800 e pico afiliados, simpatizantes que se puxeron do outro lado. Isto foi o que máis lle doeu, non? A división a distintos estamentos, o silencio de Besteiro en moitas ocasións. O primeiro que diría é que esta situación obviamente non foi nada agradable, foi unha situación, e sigue a ser, unha situación dolorosa, incluso personalmente dolorosa en algún caso, non? Pero, bueno, eu, dende o primeiro momento, asumín con responsabilidade e con compromiso que debía estar onde crin que debía estar, e os meus agora excompañeiros saben que esa era a miña posición e que era onde iba a estar. A partir de aí,
Bueno, evidentemente houbo un posicionamento de apoio que eu calificaría máis de persoal que de político, de moitas persoas, moi poucos militantes socialistas, moi poucos votantes socialistas, diría eu, por tanto, máis de apoio persoal que de apoio político. Non nego que nesa lista estiveran militantes socialistas, algúns moi coñecidos e recoñecidos. Bueno, eu creo que porque pois aí hai algunha persoa que ten un recoñecemento social importante que xenera, por tanto, unha empatía e unha adhesión considerable e que recibiu ese apoio que eu non xulgo en ningún caso. Cada un pois é libre, obviamente, de facer o que considere axeitado nesas situacións. Mais alá deso, isto non ten que ver con batallas orgánicas. Isto non ten que ver con batallas orgánicas. E hai algunhas persoas que se posicionaron dun lado ou doutro pensando en claves orgánicas. Isto non ten que ver con batallas orgánicas, porque nin Marta Val nin eu estivemos nunca en posicións orgánicas, e eu, pola miña parte, vou a continuar sen estar. Por tanto, non quero que se misture esta situación con batallas orgánicas. O noso secretario xeral de Galicia, eu non diría que estivo calado, eu diría que simplemente estivo nunha posición de respeto mentras non se tomou polos órganos correspondentes a decisión definitiva que se tiña que tomar respecto a esta situación. En canto se tomou polos órganos correspondentes, finalmente polo Comité de Éticas e de Garantías, eu creo que foi suficientemente claro dicindo que o partido tomara a decisión que tomou, a decisión que tiña que tomar, e punto. Chegou a tamén unha noticia que non sei se vostede me pode confirmar ou se ten información de que os 4 edís actualmente do grupo de non adscritos abonaron o pagamento dun abogado neste proceso con cartos do propio partido. Isto ten veracidade? Non o podo confirmar, pero pode ser que teña veracidade. Eu non entrei a consultar as contas do grupo municipal, pero é unha posibilidade, sinceramente, teño que decirlo, de ser así, non me parece unha posición especialmente e éticamente defendible. Utilizar os cartos do grupo municipal, utilizar diñeiro público, porque é diñeiro que procede dos orzamentos do Concello para defenderse ou para atacar o partido polo que foron elixidos cando están nun proceso de saír do grupo municipal, pois paréceme un comportamento éticamente pouco defendible, digo con suavidade. Non vai haber ningún tipo de emoción de cousa estrana, de sorpresa e de traca nestes 2 anos, non? Vai estar todo así máis ou menos? O señor Berea, que é moi insistente, que se debatiu tamén, e hubo bronca entre se sentaron a tomar un café, en fin. Podía empezar a resposta por decir que 2 anos en política é moito tempo, que agora vivimos nunha situación política a todos os niveis extraordinariamente cambiante, pero eso levaría probablemente a pensar, bueno, o portavoz só está deixando aberta. Non vai haber ningunha sorpresa nos vindeiros 2 anos. O Partido Socialista e o Grupo Municipal Socialista negociarán co Goberno Municipal cando o Goberno Municipal respete nas súas propostas, nas propostas que leve a pleno o Partido Socialista e o Grupo Municipal Socialista, nos negociaremos con eles, e se a nosa posición é aceptada nalgúnha medida, todos sabemos o que é unha negociación, nunca podes conseguir todo o que pretendes, pero se é respetada e se as nosas posicións son de algún xeito incorporadas á acción de goberno, pois o goberno terá o noso apoio, e se non, pois non o terá. A esquerda sempre foi moito de divisións. Sí.
teme que exista unha división de partidos, que se poda configurar algunha outra formación por este sedís que haxe unha división do voto socialista e demais, o descarta, o pode valorar... Volvemos ao que comenzaba dicindo na resposta anterior, 2 anos é moito tempo, pero tamén... Vostede coñece os 4 ediscos que mantivo o grupo, saben da inquietude política e de servizo público, direi basitamente, que teñen. Eu confío en que eso non vai a suceder. Sinceramente, sería moi contradictorio que 4 persoas que se reclaman a sí mesmos como membros do Partido Socialista que pleitean contra o Partido Socialista para seguir sendo do Partido Socialista, aínda que o partido considera que polo seu comportamento non poden seguir pertencendo á organización, que irán agora montar algo, por así decirlo, en términos coloquiais, para facer dano ao Partido Socialista. Eu creo que iso non vai acontecer. O Partido Socialista ten unha tradición moi longa de representación e de goberno no Concello de Santiago, e eu confío en que no ano 27, nas vindeiras eleccións, pois vai a ter un bo resultado, un resultado que lle permita seguir tendo peso na corporación municipal. Despois de todo vivido, de sendas distintas que se intentaban abrir, que se abriron e que teñen esas consecuencias, debe ser o responsable da agrupación local dos partidos, neste caso do socialista, o candidato ás eleccións? Eu creo que o candidato hai que elixilo no momento oportuno e por quen o partido, e eu diría, neste caso, o partido a nivel de Galicia considere axeitado. Eu creo que, dada a situación na que agora nos atopamos, evidentemente é unha decisión trascendente, é unha decisión importante. Estou seguro de que o PSDG vai a asumir esa decisión con absoluta responsabilidade e escollerá a mellor persoa, o mellor home ou a mellor muller para que lidere unha candidatura nas eleccións do ano 27 que, insisto, manteña un bo nivel de representación do Partido Socialista e, se é posible, o leve de novo ao goberno. Gustaría estar nese bombo, nesas quinielas? Non, eso non é unha cuestión en absoluto importante. E vou explicar por qué. Eu anunciei que me iba a presentar a unhas primarias no ano 19. Logo negociei con Pepe Bugallo unha candidatura unitaria porque me pareceu que xuntos, liderados por el, tiñamos unha candidatura con máis forza, e eu renunciei a ser candidato. Non me pareceu ningunha cousa esencial. Pois se daquela planteei esa situación, 8 anos despois estamos, en fin, estamos aínda máis, se cabe, nesa posición. Non é esencial en absoluto que eu sexa candidato. Eu apoiarei a persoa que o partido decida que é o mellor candidato ou a mellor candidata. Aí estarei apoiando, eso sí. Se din que un deles é vostede, daría un paso ao fronte? Bueno, eso haberá que velo nese momento, pero é algo que agora mesmo, dende logo, non me planteo como unha cuestión, en fin, como unha cuestión que teña que decidir ou que nin siquiera se me vaya a plantexar. Eu, como decía antes, teño unha vida profesional, eu son político. Non me gusta iso da xente que di eu non son político porque ten unha actividade profesional. Non, porque a política é unha actividade moi respetable, é unha actividade esencial para a gobernación da sociedade. Por tanto, eu son político, pero non son político profesional, no sentido de que non teño outra actividade profesional. Eu teño unha actividade profesional a que, ademais, agora me dedico na universidade, que me satisfai extraordinariamente. Por tanto, para min, esa disyuntiva non é unha cuestión esencial. O votante está, pois, confuso, algúns desilusionados, entendo, outros non. Decía Besteiro que tentará recuperar a alcaldía de Santiago, de Ferrol e demais. Quedan 2 anos, 2 edís a día de hoxe.
se continúa superando os 100.000 habitantes Santiago de Compostela, aumentaremos aínda máis 2 concelleiros. Así é. Como vai ser o día a día do Grupo Municipal Socialista a día de hoxe? Como quere chegar a 2027? Como conecta de novo cos desilusionados por todo este trance que viviu o partido, señor Guinarte? Pois queremos traballar da man e conectados co tecido social, queremos reunirnos, e xa empezamos a facelo coas asociacións de veciños, cos representantes da sociedade civil, cos colectivos representantes da sociedade civil, queremos recibir da sociedade civil as súas propostas, as súas demandas, coñecer as súas necesidades e trasladalas ao ámbito do pleno municipal e ao ámbito do goberno municipal. Bueno, eso queremos facelo da man, obviamente, do Partido Socialista, porque eso ten que estar recollido na base do programa que o Partido Socialista presentará ás eleccións do ano 27. Queremos ir construindo unha proposta para presentarlle aos cidadáns e as cidadás de Compostela no ano 27. Eu quero recordar, evidentemente a situación agora ten unha complicación añadida ou engadida, pero eu quero recordar que nos 3 últimos mandatos os gobernos municipais obtivéronse por grupos que partían dunha representación moi baixa no mandato anterior ou, nalgún caso, que partían de non ter representación no mandato anterior. Por tanto, non hai nada escrito. Non hai nada escrito respecto ao resultado que se pode obter nunhas eleccións. O que hai é que falarlle a xente nunha linguaxe que entenda, falarlle dos seus problemas e plantexarlle solucións aos seus problemas con realismo e buscar conectar, por tanto, coa xente para que a xente conecte con nós. Cal é o maior problema que ten Santiago agora mesmo? Maior ou maiores, se se quere estender máis? Bueno, xa se decía hai algún tempo, e eu creo que é verdad, que Santiago perdeu en certo modo o pulso da súa forza, non, da súa do seu atractivo, da súa capacidade de crecemento, non? Eu vexo moi difícil decir este é o problema, hai un problema, non? Eu creo que hai un conxunto de problemas que ten que ver con moitos ámbitos da vida social e eu creo que hai que saber como afrontalos. Algúns poden vir derivados do éxito en certos sectores, non? Aí está o tema de explicarlle a xente por que Santiago necesita manter o turismo como unha actividade económica importante e non alentar unha mensaxe de turismofobia. Eu creo que iso é moi importante. Hai que decirlle que o turismo ten un peso moi importante na cidade, que significa un factor de actividade económica que non só beneficia os hosteleiros, como a veces se di, non, beneficia o conxunto da cidade. E, por tanto, eso hai que saber defendelo, pero hai que saber defender que Santiago é a capital de Galicia e que, por tanto, necesita recursos para poder manter esa representación con dignidade. Hai que volver a conseguir que Santiago sexa a capital cultural de Galicia. Eso é necesario. E logo hai que diversificar a actividade económica, hai que contribuir a diversificar a actividade económica. Aí está posto pois algunha semente, o polo biotecnolóxico da Sionlla, pero hai que darlle máis contido, hai que facer que medre, porque a diversificación económica non ten que vir por reducir algunha actividade económica, ten que vir por incrementar outras actividades económicas. Bueno, son moitas cousas as que son necesarias. É verdade que en algunhas se ten avanzado, imos ter unha estación intermodal pois que nos vai a permitir unha conectividade moito mellor da que
da que tiñamos, e hai outros aspectos positivos nese sentido, pero queda moito por facer. Falaremos, hoxe falamos máis de política que da xestión en si mesmo que quere aportar entenderá que ten que ser así nesta primeira entrega, pero o invitaremos aquí. E xa para rematar, que balance, señor Guinarte, fai deste... Séntalle ben un goberno nacionalista a Santiago de Compostela, o BNG Compostela Aberta, que balance fai dese goberno? Estamos agora iniciando o período de exames na universidade e eu creo que o goberno nacionalista, o goberno de BNG e Compostela Aberta ten que ir a segunda convocatoria ordinaria, porque eu creo que non supera a materia na primeira convocatoria. E que lle faltou? Eu creo que lle faltou sobre todo diálogo. Faltoulle diálogo que foi suplido pola extraordinaria responsabilidade que tivemos, sobre todo, os concelleiros socialistas. Pero faltoulle diálogo porque a veces gobernan como se tivesen maioría absoluta, e non ten maioría absoluta. Ten 8 concelleiros de 25. E, por tanto, diálogo. E logo, xestión. Porque non se ten avanzado nas cuestións pendientes, nas cuestións importantes pendientes. De momento, o goberno está vivindo de rentas. Eso é relativamente normal. Nos 2 primeiros anos de mandato, pois se rematan moitas cousas que quedaron en marcha, porque a burocracia municipal é unha burocracia complicada. Pero veremos que hai para estes 2 anos que quedan, porque claro, eso tiña que estar enriba da mesa agora, e non se ven moitas cousas enriba da mesa. Gustalle a programación da Ascensión? Bueno, eu sei que a programación das festas sempre é como unha alineación de fútbol ou de baloncesto. Cada un seguramente tería unha programación distinta, non? Bueno, vostede a tería. Sí, probablemente, pero eso non, en fin, non ten seguramente moita relevancia. Bueno, eu creo que é unha programación digna. Este goberno está gastando máis en festas do que criticaba que gastaba en exceso o goberno anterior, e, por tanto, por ese maior gasto, obviamente, debería haber un maior nivel de programación, non? Señor Guinarte, graciñas por vir por primeira vez a este estudio como grupo, como portavoz do Grupo Municipal Socialista. Convidarémolo de cando en vez para analizar a vida. Virei encantado, foi un placer acompañarte, acompañar os ointes de Radio Líder Santiago. Moitísimas gracias. Nada, seguimos adiante con máis protagonistas.